Ola, boas tardes, estamos en Estoa con este novo formato de entrevistas que se colgan na web de xornaldelugo.com do xornal que ten esta casa e tamén se emiten por Lugos y Radio de luns a xoves. Uns días hai debate, outros días está as entrevistas que faremos, estamos a facer xa a persoeiros da política, da cultura e da sociedade lucense e luguesa. Oxe, está connosco... Santiago Fernández Rocha, voceiro de Lugo Novo no Concello de Lugo. Boas tardes, Santiago. Ola, boas tardes. Para que nos fale pois de todas as cuestións que están candentes en este momento eh, riba da mesa e nos plenos que se están a, a facer, eh, dous anos xa no, Ecuador da legislatura e ver cales son as propostas e todo o que está a acontecer eh, por, por as diferentes eh, plataformas e partidos políticos. E imos comezar con a cousas que está en este momento riba de de todas as mesas da cidade que o fallo do Tribunal Superior de Justicia de Galicia En col do novo Peixón, que xa non lle pon reparos a gas a esa parcela do Garañón, que eh, para elo, eh, o propio Concello de Lugo, parece que nos novos presupostos ten consignado 300.000 euros. Eh, como ven vostedes eh, des que se tiro o Garañón e que se lle dé a oportunidade a empresa de facer algo máis acaído para esa parte dese solar ou ben eh, estiman que o mellor pode ser que eh, se derrube, eh, se volva o estado inicial. Bueno, eh, lógicamente, eh, nos desde un principio plantexamos de que o Garañón era un edificio ilegal e ilegalizable. Consecuentemente, en consecuencia, eh, pensábamos xa desde o principio que había que tiralo. Así o corrobora a sentenza eh, do Tribunal Superior de Justicia de Galicia. ¿no? A partir de ahí eh, o normal, e en función da decisión da alcaldesa de que eh, decidiran tirar o Garañón, eh, había que solicitar a elaboración dun proxecto e, lógicamente, eh, para eso hai que consignar nos orzamentos eh, o seu custo e lógicamente non teremos non temos uh, o custo definitivo da, de, da, de tirar o garañón porque non temos proxecto, non? E a fala de 300.000 euros non sei realmente cal pode ser o custo, non? Eh, ahora, o que se pon en cuestión, o máis importante evidentemente a partir de, de tirar o garañón é eh, o que lle, o que lleváis supo, supor os lucenses eh o seu derrubo e, eh, ao mesmo tempo, as indigniz... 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 Indenización. Indenizacións, perdón, indenizacións o construtor en función do convenio eh, que se firmou no seu momento eh, no último día do ano. ¿no? Eh, bueno, lóxicamente, nosotros pensamos que a última sentencia do Tribunal Superior de Justicia de Galicia sobre o Peixón abre unha vía de revisión do convenio eh, co fin, fundamentalmente, de eh, que o Concello lle custe o menos posible eh, a indignación ao construtor. Eh, eu creo que eh, a revisión do convenio e sentarse co con construtor para chegar a un acordo eh, que seña razonable para o Concello, eu creo que eh, son os pasos que hai que seguir eh, a partir de, destes de momentos. Non? Eu creo que, lóxicamente, eh, todo o demais bueno, pues, pois é posteriori e o que temos que eh, tratar de minimizar o custo que lle pode supor aos lucenses. Eh, bueno, usted falaba nunhas declaracións hai uns días que había que ir con cautela porque, bueno, non se sabía por donde iba. Usted eh, pensa que hai posibilidades de que o constructor eh, poda, por exemplo, aceptar a cambio outras parcelas que ten o Concello en outros lugares de, de Lugo en vez de, como hai algún proxecto que xa se viu por aí en medios de, nos medios de comunicación que era unha pequenas casas casi pegadas á ladeira do, do Garañón ou o, que decía é máis factible deixar tal e como estaba as costas do parque e levar esa construcción a outro lugar O, me, o, o, mellor sería deixar as costas do parque eh, sin o garañón, ni ningún outro edificio que eh, nos eh, ensombrara toda, toda, todo o val do Miño, non? Eh, pero, bueno, eso posiblemente seña moi difícil, eh, porque eh, eh, hai un plan, un plan evidentemente eh, que está aí e que, polo tanto, o, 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 o tribunal eh, non eh, cuestionou, eh, sí, sí. por lo tanto, a edificación en esa zona, ¿no? Eh, por lo tanto, eso iría evidentemente a posterior, co co hay que eh abrir a negociación, lógicamente digo revisando o convenio y eh tratar de que eh a, a en fin, o concello pague o menos posible eh por lo tanto os lucenses sayan eh o menos perjudicados posibles. Eu cando falaba de cautela non falaba referente ao garañón, falaba referente a a sentencia que hai sobre o o pexón, non? Eh, o pexón sabemos que eh primeiro ten un recurso, cabe un recurso ao Tribunal Supremo, non sabemos se o van a a utilizar ou non o van a utilizar e en segundo lugar eh esta sin aprobar o 5%, que é onde está realmente o impacto ambiental. Eh ese 5% está sin aprobar e, por lo tanto, eh hasta que se aprove, pois eh, non eh, as posibilidades de eh un novo eh, un novo recurso pois están abertas, eh por lo tanto hai que ir con cautela porque eh ese 5% es muy problemático porque hay toda zona rural. ¿no? e outro día toda a oposición en bloque fixeron unha xuntanza e se presentaron ante os medios precisamente para este tema do garañón vai ser es unha constante a partir deste momento é unha, unha nube de verán solo para esta cuestión non, non, eh, eu creo que ten que ser unha constante porque claro eh, o Concello eh, pode ter que, se si non se negocia adecuadamente, pode ter que pagar unha suma sustancial ao construtor eh, a falase de que pode superar os 20 millóns de euros, non? Por tanto ten que ser dende logo unha un objetivo, defender os intereses dos lucenses en ese sentido, non? E, Por lo tanto, vamos a intentar eh presionar ao goberno co fin de que eh nos diga cal vai ser o seu camiño eh ou a súa, a súa ruta eh que vai trazar a partir a partir de agora eh e intentar por todos os medios primeiro de revisión do convenio porque nos parece moi importante eh saber se si ese convenio eh bueno, pois eh, pode ter visos de anularse ou non, eu dicía ah, hai pouco, que isto é igual que cando aprobas un examen eh, de unha oposición e resulta que eh, unha vez que aprobache o examen eh, suspenden eh, a convocatoria non, que evidentemente queda anulada eh, ou aprobado, non? Pois aquí pasa unha cousa parecida, é dicir, eh hai unha, unha unha aprobado que é o convenio, pero resulta que suspenden a convocatoria que é de alguma maneira pois o Peri, que é a zona mm, C5 C6, C5, eh, a zona de actuación, non? En consecuencia, eu creo que aí hai, abres unha porta para para a negociación co, co construtor e o concello ten eh, evidentemente suficiente capacidade para chegar a acordos que se xan positivos para a ciudadanía. Ben, outra das cuestións que, que está agora polo menos enfocada é a RPT do Concello que Lugo Novo pois reivindicaba, hoxe xa está en marcha e Ainda que, bueno, hai algúns partidos políticos como Cidadáns que mesmo di que é, é, é ilegal. Vostedes en que tesitura están de cara a este RPT? Creen que hai que modificala ou, ou ven a aceptable? Bueno, eh a verdade é que eu non sei cidadáns eh, en que se basa todavía porque eh eu non teño nin naide eh, eh dos dos eh, diríamos dos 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 empregados do concello teñen a posibilidad de acceder á nova RPT porque non está publicada. consecuentemente pois non sabemos eh cal é realmente eh, en fin, eh a a, organización, forma, a súa sí. organización. Eh nós o que nos importa, cando chegamos ao concello, eh unha das dos problemas que que observamos eh, nada máis chegar foi a desorganización que había no campo do persoal. E un, rápidamente nos damos conta de que non había unha relación de postos de traballo, non? eh, a partir de aí iniciamos eh, un proceso de convencemento fundamentalmente do goberno de que era necesario poñerse en marcha en este, en este terreno, ¿no? facer unha, unha relación de postos de traballo que reorganizara eh, os efectivos do Concello co fin de favorecer ou darlle unhos mellores servicios á ciudadanía. ¿no? Eh, hasta aí chegamos, Eh? o goberno atendeu esa petición e puxou en marcha bueno, pues a elaboración desa de esa RPT. ¿no? eh, Bueno, eh, polas informacións que, que, que nos temos, eh, creemos que eh, bueno, o procedimento non foi o máis adecuado parece que non se falou co xefes de servicio eh, da maneira que sería necesario para ver realmente cales son as súas necesidades e as necesidades de cada un dos servicios e por outro lado pois parece que as valoracións eh, e, e bueno pois as funcións máis que as valoracións de cada un dos postos non están adecuadamente tratadas. Pero isto é o que eu penso e digo en función do CoIN pero non en función do que vin porque non está todavía publicada ese RPT. En todo caso, eh, o que era eh, fundamental e necesario era unha RPT, porque, lóxicamente, eh, do contrario, estamos ao albur do que diga o político e, e, e a dirección de persoal de turno. Non? É dicir, estamos actuando dunha maneira arbitraria, creando por decretos puestos, eh, cambiando xente por decreto, etc. etc que isto, evidentemente, non nos soporta a lei. A lei non? E había que estar permanentemente en recursos eh, ante os tribunais administrativos competentes para moita xente que se sentía danada por esta, por esta arbitrariedade e, lóxicamente, que a administración, o mínimo que ten que ter, é unha relación de postos de traballo. Ora, esa relación, lóxicamente, hai que facela ben, hai que facela ben, hai que facela eh, con rigor. E, bueno, en estes momentos poño en duda que se fixera co suficiente rigor. Vamos a ver, En todo caso, lógicamente, houve unha negociación sindical que nos temos que respetar. Esa negociación sindical e aprobaron a, nova RPT. Eh, dícese que é o 80% da representación do personal. Eu non sei se é o 80%, pero, dende logo, todos os sindicatos, hagas un, eh, non que foi a CIGA non aprobou o CRPT pero bueno, estamos a expectativa dende de logo para vela e, e estudiala e ver realmente eh, a partir de aí tomar unha postura pero o que máis nos importa máis que o contido económico do que vai ganar cada un é a organización, é dicir, como está, como queda reorganizado o personal e como quedan establecidos ou como quedan defendidos os distintos servizos. Non? Tamén hai uns meses vostede denunciaba que o Concello estaba a non cumplir a lei do solo e tamén acusaron a Concellería de, de servizos que eh, a que dirixe Susana Rielo, de que non se estaba a expender a a tarxeta cidadá porque faltaban os cartós para imprimila. Eh, como bueno, bueno, sobre ese particular to, todavía estamos sin tarxeta, tarxeta cidadá a estas alturas. decir, parece que eh aproximadamente dentro dun mes eh solicitouse, eh, unha tarxeta, 2000 tarxetas cidadás a unha empresa, a unha empresa de maneira urgente. Non? eh, e eh, por outro lado estáse eh, desenvolvendo un novo pliego de condicións para eh, contratar con outra empresa eh, a elaboración das tarxetas non? eh, o que parece, según as informacións que eu teño, é que a empresa que no seu momento levaba o de tarxeta ciudadana quebrou, Eh? e eh, bueno, pois por falta de previsión eh, es, pois, o Concello que dous interxetas que sigue sin interxetas en estes momentos que como o cual é realmente pois, eh, eh fruto usted dunha, dun despropósito. Dunha, dunha, claro, dun despropósito dunha xestión moi deficiente non? e eh, parece, parece según me eh, dixo a Concelleira no seu momento que eh, eh un mes aproximadamente un mes e medio eh, había 2.000 tarxetas que se pidieron urxencia a unha empresa, a unha nova empresa, pero que se estaba facendo por outro lado un pliego novo de condicións para a, a contratación de outra empresa que se encargará de elaborar as tarxetas. O sea que podemos decir e logo a cidadanía que nun mes todas as persoas que queiran eh, solicitar esa tarxeta sí. podrán acceder a ela. Eso é o que parece, eso é o que parece en no tocante a iso de que eh o, o non cumplía a lei do solo polo tema dos solares que había eh, que estaban eh, en desuso e que No, bueno, eh, o que se o o, o que planteaba en o seu momento era a cantidad de solares que hai en estes momentos pois en ruínas, e que eh a lei do solo pois eh, obliga a ter unha ordenanza eh que regule eh, ese ese tema eh e que se adapte esa ordenanza á nova lei de solo. Lógicamente eh, o concello non ten eh regulado eh e intentan pouco eh en vigor eh nin creo que esteña elaborada unha nova ordenanza que ordena eh por lei facer ¿no? e por lo tanto estamos en un vacío legal en ese sentido ¿no? eu creo que en Lugo é unha cidade histórica con moitísimos edificios eh, que se necesitan rehabilitación solares que en estes momentos están eh, bueno, pois pues, eh, en ruínas e que desde logo pois, pues, eh, bueno, eh, o, si se si, siga un procedimento moi primitivo eh, que tarda moitísimos anos eh, que tarda moito tempo e que eh, moitísimas veces as argucias fundamentalmente dos propietarios pois, pues, dificultan eh, que eh, se leva adiante pois, eh, a rehabilitación de esos edificios tal como eh, a lei planteaba no seu momento. Non? Pero agora hai unha nova lei do solo que eh, manda regularlo mediante unha ordenanza e esa ordenanza, pois, Non, é, non só non está feita, sino que me dá impresión de que non está nin iniciada. Non? E, por lo tanto, aí temos que traballar para que eh, o casco histórico realmente eh, se poida decentar adecuadamente. Ben, pois pues, vamos a cambiar para outra consellería, vamos a falar de cultura, da Consellería de Cultura, que, bueno, se cae a máis cuestionada e máis eh, controvertida de, de, das áreas de, do goberno municipal. Eh, vostedes hai pouco falaban de que moitos dos eh, plegos están eh, xa caducados e, se, e eh, siguen sin sacarse a concurso. Tamén falaba vostede eh, do caso da xestión nomeadamente dos museos que criticaban porque eh, tampouco hai unha a, o, o prego que se está a facer eh, está complicado e logo, bueno, do do teatro e sobre todo tamén desta última controversia que está a falarse desos de supercustos dentro das actuacións de Milladoiro de Ariel Roth, co que malla ou o Marlango, non? Sí, bueno, eh vamos a ver, esto eh vamos a a a tratarlo con con cautela. Vamos a ver. En primeiro lugar o tema dos dos eh, en, pregos, eh de... dos pregos. Eh é evidente que eh, para Lugo, o tempo dos museos é moi importante, moi relevante e eh lévase moito tempo elaborando pois pues, un pliego de condicións que está elaborado, que está rematado, eh pero non está en vigor. Non está en vigor eh por por bueno, por distintas razóns porque bueno, bo problemas na súa elaboración e ao final rematouse e, e, e bueno, eu tive unha entrevista no seu momento, non hai moito, co interventor para saber por que realmente ese pliego non está en vigor o interventor díxeme con unha claridade meridiana é dicir, non está en vigor porque o goberno lóxicamente non ten vontade de poñelo en vigor eh, tendo en conta que o amigo goberno díxome que non se podía poñer en vigor hasta a aprobación dos novos orzamentos. Pero, bueno, evidentemente, hai unha posibilidade. E é que hai moitísimas partidas en estes momentos que están, eh, bueno, pues... Eh, están axuntadas a outra a outra a outras cousas e esas partidas simplemente fai falta que o que que o goberno diga, mire, colla daqui, daqui e daqui e, e estas destas de partidas a cantidad necesaria para eh poñer en marcha o pliego o pliego eh de contratación dos museos e e se solucionaría sin sin ningún problema, ¿no? Pero eh pois parece que non hai suficiente vontade para leválo adiante, ¿no? Eh referente ao tema dos contratos eh da señora da señora esto O, eh, Basadren. Basadre, pois, é un tema dos contratos menores. Eh? E, si os, os concellos tenen a posibilidad de, de facer contratos menores eh, sin, en fin, simplemente pois eh, presentando a, cor, a correspondente factura, etc. etc pouco máis. Eh? E, polo tanto, eh, nosotros no seu momento eh, presentamos unha moción no pleno co fin de eh, que se nombre que se nombre, que se, que se poña en marcha unha comisión co fin de controlar toda a execución dos contratos, dos contratos, maiores e menores porque isto nos parece fundamental. ¿no? Eh, é evidente que, eh, lóxicamente, deberá haber na página web pues, pois, unha, unha, en fin, unha parte dedicada, fundamentalmente, á execución deses contratos menores, porque son moito diñeiro e eh moito diñeiro repartido en poucas partidas, non? E bueno, a lei evidentemente permite, eh, unha certa, bueno, pois flexibilidade a, a ao político eh para resolver o, o tema dos contratos menores e é moi difícil de controlar, francamente moi difícil de controlar. E en eso estamos, é dicir, esperemos que eh se poña en marcha esa mesa de contratación, esa mesa de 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 control da contratación, non de control técnico eh dos pliegos, sinón de controla posteriori, unha vez unha sí, vez de seguimento, eh, de do... seguimento, Eh e a partir de aí, bueno, pois podamos podamos realmente pois estudiar a fondo cada un dos contratos menores ou maiores, non? Eh, non só eso, sino tamén, evidentemente, no tema dos servicios, é dicir, eh, moitas empresas, bueno, pois eh, contratan e logo pois os servicios son bastante deficientes, non? Lógicamente é necesario que haxa eh, un, unha, un seguimento de de esos servicios co fin de que o ciudadano se sente realmente ben servido, non? E isto é o que realmente tenemos que eh poñer en marcha próximamente, espero esperemos que a alcaldesa que todavía non firmou tan siquiera eh, a moción né, eh, para levar adiante, pois pues esperemos que o faga, no? porque bueno, eh, eu comprendo que iso para o goberno é complexo, pero ten que facelo porque hai que eh, ir a, buscando a maior transparencia posible eh, para que todos os cidadanos se sintan tranquilos. E outra das cuestións, riba da mesa, xa en marcha, é o 30 na Rolda da Muralla. Esos 30 kilómetros Eh, por ora, como cree que vostede que a cidadanía, a xente que anda en coche, a xente dos repartidores por unha banda van a van a a tomar isto, se si eh vai a ser unha unha cuestión pois eh, contestada, como no seu momento foi eh que e logo todo o mundo estuvo estivo eh contentísimo cando foi se comezou coa penalización do centro de Lugo, non? Que houve grandes protestas e bastante lío e todo o mundo ora se se lle dice que poden volver a pasar os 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 coches por por calquera das rúas estreitas da Rúa Nova e tal porbotarías pues, as mansas a cabeza. Cree que de que pode haber contestación por parte, bueno, pues de Bueno, de... contestación de unha... sempre pode haber. Eu creo que o goberno eh, en este tema de de límite 30 que ten que ser unha unha un obxectivo. Eh, un objetivo porque claro, é unha cidade pequena e, por tanto, é unha cidade que eh, a maioría das rúas deben estar por lo menos eh, limitadas eh, e incluso debe ser unha cidade 30, eh? mas a dar de límite 30, eh, eu creo que ten que ser o objetivo do goberno. Non? Falaba hai pouco eh, a alcaldesa eh, e eu ao xa en bastantes roldas de prensa que este era o goberno das persoas. Bueno, pois pues, se é o goberno das persoas debemos intentar que evidentemente eh, os coches vivan subordinados ás persoas. E polo tanto debemos eh, plantexar eh, que a cidade, sobre todo eh, nos entornos eh, escolares e eh, eh, e en moitas das rúas que temos en estes na cidade eh, sexa unha cidade eh, habitable, donde os peores realmente poidan disfrutar da mesma, sin eh, o continuo, bueno, pois eh, diríamos eh, perxuicio que supón eh, a circulación aos coches privados no? e, polo tanto, en ese sentido eh, Lugo Novo, onde logo está disposto eh, a que a cidade se convirte nunha cidade de 30 porque, eh, bueno, eh, eso implicaría un maior bienestar para a ciudadanía e, ao final, a ciudadanía agradecería, non? Sempre hai alguna persoa que non estaría, que non está eh, bueno, pues, contenta con isto, pero eh, repito, isto eu creo que ten que ir previo eh, a un, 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 eh, un proceso de concienciación, e se si non se fixou, non se falou nada de, de, de Cidade de 30, non? Eh, e polo tanto, eu creo que isto eh, exixe eh, pues, un período de concienciación da xente para que a xente se conciencie de que isto eh, é en beneficio eh, da, da maioría da xente e eh, en beneficio da cidade en definitiva, non? unha cidade máis sostible, unha cidade máis habitable, unha cidade donde se poida eh, camiñar, eh, donde se poida andar en, bueno, pois en vehículos que non sexan eh, contaminantes. Non? E isto é o que temos que intentar conseguir entre todos, non? que a cidade sexa realmente moito máis sostible, moito máis humana, eh, e moito, é dicir, que podamos disfrutar dela. Non? Pois tive mantivo eh, nos medios de comunicación un debate coa Edil do Partido Popular, señora López Pombo, eh, por mor de, de de, de colocarlle aos cans, eh, bueno, incluso chegou a, a severar que, bueno, que, que o do Partido Popular, como non eran capaces de achegar alternativas de proveito para o mellor goberno da cidade, que estaban medio frustrados e, e atacaban cousas que, que non tiñan moito xeito, non? Bueno, a verdade é que o problema dos, dos, dos cans en, en Lugo, en todas as cidades, eh, bueno, eh, en fin, eh, xera, xera inconvintes para, para moitos cidadáns porque hai moita xente bueno, pois pues que non ten a, a, o civismo necesario para eh, atender o seu can e recoller os excrementos. Non? Por lo tanto, hai que buscar alternativas porque o que está claro é que eso existe e aumenta. Non? Estamos unha ciudad, unha, nunha sociedade cada vez máis individualizada e cada vez a xente pois rodease de, de, de mascotas para, de alguna maneira, por estar acompañado. Isto é, isto é a desgracia que temos en estes momentos. ¿no? Eh, bueno, e isto, lógicamente hai que darlle unha solución. ¿eh? A solución é, primeiro, eh, unha concienciación de a necesidade de ser moito máis cívicos no cuidado da cidade eh, por lo tanto, se si temos unha mascota temos que recoller os seus excrementos e por outro lado, tomar alternativas unha alternativa é o do chip Eh, en estes momentos, bueno, pois temos unha facultade de veterinaria, temos un laboratorio eh, de Roscodina que tería a capacidade suficiente como para mm, eh, desarrollar todo o proceso técnico para que todos os eh, cans que hai na cidade pois, tuveran o seu chip e cando houveron a disposición na, na, na calzada eh, saber perfectamente eh, a que eh, can pertenece no? Eh, isto é viable é viable eh, e polo tanto é cuestión de vontade política e de poñer todos os medios para que as cousas eh, se poidan facer correctamente non? esta é unha alternativa hai outra alternativa e é que a policía municipal pois, teña unha maior presencia na rúa ¿no? e, por tanto, esteña vigilante eh, de eh, a xente fundamentalmente que anda con, con perros. ¿no? Eh, bueno, este é de alguma maneira o que plantexaba o Partido Popular, pero levamos moitos anos vendo que a policía municipal pois non está á altura do que os lucenses realmente necesitamos, ¿no? Entonces, claro, eh, si é así, pois eh, lógicamente os cidadáns que non tenen perro e, e os que o teñen eh o cuidan adecuadamente non tenen por que as consecuencias de outras persoas que non son suficientemente cívicos, ¿no? Entonces, habrá que tomar alternativas e esta era unha, esta era unha. Ben, xa para rematar, eh, cando prevé vostede que estarán aprobados os presupostos municipais de grande importancia para a cidade e tamén para moitas empresas? Pois a verdade é que, eh, sincera, se digo a verdade, non yo sei. Eh, bueno, eles plantearon o tema de que nosotros exixíamos que se tiña que haber unha RPT para aprobar os novos orzamentos e nós non exiximos tal cousa. Nos o que queremos é que haxa unha RPT en condicións. Eh? Se si temos que votar dous meses máis, tres meses máis, cinco meses máis sin RPT, votamos tres, cinco meses máis porque vamos de zanos. No? Pero o importante é que haxa unha RPT donde a maioría eh, do Concello eh, ou a maioría dos, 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 eh, dos traballadores se sintan ben representados e ao mesmo tempo o Concello poida eh, eh bueno, pues, dar servicios adecuados á cidadanía. Eh, por lo tanto, eso non é a razón de peso, non? Non sei cales son as outras razóns, é dicir, non sei por que eh, razón en estes momentos, pois non fomos ni tan siquiera chamados eh, en serio para eh, bueno, pois eh, ver os presupostos e eh, presentar alternativas aos mesmos, non? Non sabemos, non sabemos. A verdade é que non lle podo dicir dentro dun de mes, dentro de dos meses, porque Pues non o no te, no temos claro e estes momentos están prorrogados os, pues, os orzamentos do, do ano pasado e este é o que hai este o que hai Ben, pois esta foi a charla con Santiago Fernández Rocha, voceiro eh, de Lugo Novo no Concello de Lugo. Moitas grazas por estar hoxe conosco. Gracias. Vos. Eh, como sempre, tamén o poderán escoitar pois os mércores no debate de Lugos e Radio de 7 a 8 da tarde. A vostedes emprazalos a unha nova xeira, a unha nova entrevista, pois con outro persoeiro <coughs> da política, como decía, da cultura ou da sociedade eh, luguesa, que eh, pois semana tras semana iremos facendo que eh, nos expliquen as súas vicisitudes e as súas inquedanzas. Mas nada, eh, ata outra.